Aviso, isto é unha análise e non unha reseña, así que a obra vai ser enteiramente spoileada. Recoméndolle a quen non a lese que deixe o vídeo e que o retome unha vez lida, que tamén vos digo, son 6 capítulos curtiños, así que quen queira lela non lle debería ocupar moito tempo. De todos os xeitos vou facer unha pequena reseña para todos aqueles que non estén seguros de que lles pode interesar. Resumindo, para min a obra vale a pena e considero-a de moi boa calidade, xa que, a pesar de un par de cousas que me molestan a nivel narrativo, considero que está moi ben e que é moi interesante como amosa todo. Trata principalmente temas relacionados coas enfermidades mentais e todo o que as rodean, tales como a infravaloración dos síntomas e o tabú das mesmas, facendo así tamén algo de crítica social dun xeito indirecto. Pero se teño que facer énfase en algo, que sexa no xeito de contar a historia, xa que me parece que ten un estilo propio que fai que pague a pena leelo sendo moi diferente a outros. Normalmente nunha obra literaria dáse voltas a unha acción que podería ser amosada dun xeito máis simple, o que fai sentido xa que ao final buscase a beleza estética. Non obstante, o informe privado sobre a miña experiencia lésbica coa soidade fai o contrario. A obra ten un estilo sinxelo, tanto no texto como nos paneis. Vendo nestes uns deseños que sen deixar de transmitir o que buscan, a maioría das veces, son case esbozos, o que tampouco lles quita beleza. No texto vemos un estilo de narración sin ningún adorno, o que amosa o que eu creo que atravesa toda a obra, a sinceridade. E o autor amósanos todos os seus problemas sen dar voltas, sen metáforas, sen eufemismos, cunha valentía que fai a obra moi interesante. Esta obra é unha autobiografía de autor en manga, e rodea un feito que para o autor é de vital importancia: a primeira vez que contratou unha prostituta. Sei que parece raro, pero na obra explícanos como pensa que a partir de aí comezou a vivir a súa propia vida e deixar de intentar compracer as expectativas que hai sobre elo. É aquí onde penso que a obra perde. Fa unha división en dúas partes da obra neste preciso punto no que contratou a prostituta, xa que na primeira parte centrase moito nos problemas e falar sobre como os leva. Esta parte eu estrutura mediante un esquema de desexo vacío, é dicir, vaise centrando en problemas únicos que pensa que son a base de todos os seus males, errando xa que idealiza moitas solucións, chegando un momento no que cree que un abrazo vai resolver os seus problemas. Este xeito ten un desexo que pensa como solución e unha vez o consegue volta ao vacío que tiña. E así toda a primeira parte, que realmente non se me presenta repetitiva, senón que as miñas experiencias e as de xente próxima fan mover dun xeito moi realista. Ademais, tampouco se presenta repetitivo xa que hai avance. A cada solución vai aprendendo sobre si mesma, aínda que as decisións que toma en base a estes descubrimentos non son os mellores, mantendo sempre un mal estado físico-emocional. A segunda parte rompe o ciclo, xa que en base á cita coa prostituta todo vai mellor e atribúeo a mesma e non ao traballo que fixera anteriormente de autocuidado. Ademais que falamos de unha persoa que se lle dicía que necesitaba medicación e tiña problemas bastante graves e preséntaseme un pouco brusco o cambio. Así que agora vou dedicar un pouco aos temas da primeira parte, xa que me parecen os máis interesantes e mellor presentados. O protagonista dá a súa visión dos problemas que ten e fainolo sentir moi ben, o que nos permite entender un pouco mellor a xente nestas situacións, pero máis alá de achegarnos ao outro, permítenos vernos a nós. Áchase atrapada nunha situación na que moitas veces non ten forzas ou capacidade. Punto importante, xa que moitas veces non temos en conta a importancia dun mínimo emocional. Quedamos por sentado para facer a nosa vida. Mínimo que pode cambiar que algo sexa cuestión de vontade e que estexa impedido por unha incapacidade absoluta e dominante mental e físicamente. Pero nesta situación que se nos ensina de depresión severa que en un principio se nos presenta, por desgracia non a todos, afastada, vémonos a nós, as similitudes con os seus problemas, cuxas diferencias son máis de proporción que de tipoloxía. É dicir, se ves unha persoa que lle gusta moito falar coa xente, dis que é introvertido, non que ten un problema psicolóxico. E se ben pode que non sexa tan grande como o de elo, é un problema. Pero na nosa sociedade hai un tabú con respecto a isto. E se ben todos recibimos vacinas, cantos tivamos unha revisión psicolóxica? Todos enfermamos e enfermaremos, no físico e tamén así no psicolóxico. O texto trata isto falando das expectativas do que unha persoa debe ser e como chocan coa realidade. Entre elas está non ser débil mentalmente, algo que desde o meu punto de vista é imposible. Todos temos dereito a enfermar, e todos fomos, somos ou seremos enfermos. E até aquí o vídeo de hoxe, deixade un comentario ou un like se queredes, un saúdo e até a próxima.